Ourense será sede do 5º Foro de Innovación Produtiva do Sector Agrario, no que se darán a coñecer un total de 35 proxectos que buscan resolver os problemas do presente ao mesmo tempo que tratan de sentar un antecedente das solucións aos retos do futuro. O evento estruturase en 4 sesións, cada unha delas nunha sede distinta e cunha temática diferente, co obxectivo de achegar a innovación por todo o territorio galego. O 27 de marzo celebrarase a terceira sesión deste foro no Pazo de Fontefiz, en Coles, que acolle nas súas dependencias o Centro de Recursos Zooxenéticos de Galicia, institución da Xunta responsable da elaboración e desenvolvemento dos programas de conservación e fomento de todas as razas autóctonas galegas en perigo de extinción. Nesta xornada presentarase unha decena de proxectos, todos eles correspondentes á sección de Agricultura. Cada unha das xornadas vai rematar coa presentación dunha proposta gastronómica de produtos de calidade diferenciada de Galicia como forma de achegar a este ecosistema innovador a infinidade de formas de elaboración e maridaxe que ofrecen este tipo de alimentos. Os diferentes proxectos incluídos neste 5º Foro de Innovación Produtiva do Sector Agrario son promovidos por empresas, administracións, universidades, asociacións ou cooperativas. A través deste foro, a Axencia Galega de Calidade Alimentaria procura transferir a innovación ao sector agrario e agroalimentario co obxectivo de modernizar a agricultura e as zonas rurais, fomentando e poñendo en común o coñecemento e a digitalización neste tipo de contornas. Grazas a este tipo de iniciativas, promóvese a adopción das novas tecnoloxías polos agricultores mediante a mellora do acceso á investigación, á innovación, o intercambio de experiencias e tamén a formación.